décimo sabio, escribiuse un famoso manuscrito titulado Libro dos Xogos, que fala sobre xadrez, dos dados, etc. Que interesante. Sí. E falando da Idade Media, que sabemos nos dela? A Idade Media é un período histórico que se encontra entre a Idade Antiga e a Idade Moderna. A Idade Media empeza coa caída do Imperio Romano no ano 476 despois de Cristo no século V e remata co descubrimento da América no ano 1492. A sociedade medieval ou feudal estaba dividida en varios estamentos. O máximo poder tiña o rei e o papa. Os reis eran as persoas máis importantes. Todos os nobres estaban a servizo do rei. A cambio da súa obediencia, os reis dábanlle títulos que poden ser condes, marqueses, etc. E tamén terras. Os reis tiñen varios castelos repartidos polo seu reino. Os nobres son donos de castelos e estelos que os rodean. Tamén tiñan un exército que presionaban o seu rei e moitos vasallos. Gustaballes a caza e os torneos, as súas mulleres controlaban a vida diaria no castelo. Os bispos eran xefes locais da Igrexa que tiñan moito poder e riquezas. Todos os temeros respetaban. Moitos tiñan exército. A relixión era importantísima naquela época. Construíanse catedrais que tardaban anos ou séculos en construirse, como a Catedral de Santiago. Os cabaleiros eran guerreiros de clase noble que se preparaban desde moi pequenos para a loita. Estaban ao servizo do seu señor feudal e lutaban con eles batallas. Manexaban varias artes e montaban a cabalo. A orde cabaleiría obrigábaos a lutar por causas xustas defendendo aos máis débiles. Cabadores e xogares eran artistas que ían pola vilas, cidades, castelos, cantando e tocando instrumentos. As súas cantigas podían ser de amor, de amigo ou xestas que falaban de heróis, como cantar do mío Cid, que fala de Rodrigo Díaz de Vivar, o campeador. Os campesinos cultivaban as terras dos señores feudais e os mosteiros. Eles non tiñan trabajo. Tiñan que entregar casi toda a colleita aos demais das terras. Eran moi pobres, a súa riqueza era moi